A rolda de prensa que hoxe nos convocamos aos diferentes medios creemos que é fundamental que tamén desde o sector agrario, desde os labregos e labregas deste país, fagamos chegar a grave preocupación que temos en este momento por esta reforma da Seguridade Social que tamén a nos afectará no caso de que se aprobe e se cadra, non me atrevo a decir que máis que a outros traballadores ou traballadoras, pero se cadra é para o sector agrario a estocada final que lle van dar desde os gobernos para que a xente neste país non poidamos dedicarnos a producir alimentos para a sociedade. Por que digo isto? Pois digo isto por dúas razóns. A primeira, o que se nos está propoñendo con esta reforma é, en primeiro lugar, unhas condicións físicas que temos que xa neste momento moitas veces afrontar de maneira penosa para, na actividade agraria, na actividade labrera, na actividade de producir alimentos, podermos chegar aos 65 anos cotizando para poder ter dereito a unha xubilación, a unha pensión e, por tanto, para poder ter dereito tamén ao retiro que calquera traballador ou traballadora necesita. As condicións físicas nas que moitas veces traballamos na agricultura non son as condicións ao uso en calquera outro tipo de traballo. E, por tanto, prolongarnos máis aínda a nosa vida laboral significa unha penuria en moitos casos e, concretamente, en moitísimas mulleres deste país e do mundo inteiro, por suposto, que moitas veces nin siquiera podemos afrontar e que ademais non están reconhecidas como problemas físicos derivados da nosa actividade de producción de alimentos. Quero dicir con isto que hai unhas condicións que se nos están impoñendo draconianas para que non poidamos ou para que as condicións nas que traballamos, nas que exercemos o noso traballo, sexan absolutamente penosas. Empecé falando das condicións físicas que, o que supoñería a prolongarse, como se está dicindo, propoñendo nesta reforma, aos 67 anos, a edade de xubilación, por non falar do que todo o mundo supoñemos que estamos a falar, que é das condicións económicas. Mirade, para unha labrega, cos datos actuais de cotización, sabedes que agora estamos asimilados no réxime de autónomos, asimilados nun réxime dentro do réxime de autónomos como un réxime que é o réxime agrario, pero dentro da cotización de autónomos, as condicións todas que eso conleva. Bueno, pois, ter 2 anos máis obriga de cotizar, por lo menos hasta os 67, vai supoñer, como mínimo, en calquera situación que teña un titular, que xa non digamos se ten máis de un ou unha titular, como mínimo 10.000 euros máis. 10.000 euros máis que teñen que salir dunha actividade que xa se desenvolve en condicións certamente penosas en moitos casos, que antes nos falaba a nivel físico. E, por tanto, tendo en conta ademais as condicións que en este momento estamos a sufrir de política agraria e de baixada de precios generalizada en todas as producións, non só no leite, inda que é a máis coñecida, de precios que non nos cubren ni siquiera outro tipo de coste, estamos a falar de que moita xente se está plantexando ter que deixar de cotizar, moita xente se está plantexando non empezar a cotizar. Se a isto lle engadimos a outra proposta máis que acompaña a esta bendita reforma, verdad? Que é a de aumentar o número de anos cotizados para poder ter dereito á pensión de xubilación, para poder ter dereito ou seguir tendo dereito á saúde pública. Eso significa que xa hai xente que a día de hoxe nos está dicindo eu vou deixar de cotizar ou eu non vou empezar a cotizar porque non vou dar afrontado, ou non sei se vou dar afrontado, cotizar non só os 15 anos que agora teño que cotizar, sino 20, 25 ou 35, para que o día de mañá se me calcule unha pensión absolutamente irrisoria
porque vai ter en conta, ademais, se esta reforma siga adiante, os últimos 35 anos, é unha proposta, os últimos 35 anos cotizados, co cal moita xente, por suposto, non ten eses anos mínimos cotizados, e ademais está se plantexando nin telos, por cuestións económicas, de notar afrontado, e por cuestións de que cando chegara a esa idade de xubilación non tería ese mínimo cotizado sequera para ter unha pensión digna. Nós pensamos, desde o Sindicato Obrero Galego, que aínda é posible parar esta reforma, que aínda é posible, entre todos e todas as traballadoras e traballadores, labregos e labregas, entre todas as clases populares, que non se nos bote en riba, unha vez máis, todos os costes de quen provocaron toda esta crise en aras de que se fai todas estas medidas en riba da xente que no día a día temos que traballar e moi duro para poder ganarnos a vida. Que hai outras maneiras de afrontar precisamente as crises e que ademais as crises non as provocamos as clases populares, os labregos e labregas, os traballadores e traballadoras en xeral. A nosa proposta como organización sempre foi que siga a ser que coticemos por tramos de ingresos e que os dereitos sexan universais para todos e para todas. Eu quería non deixar en todo caso de facer unha reflexión en voz alta do que antes nos comentaba que a compañeira Isabel Vilalba iba a comentarnos que é no caso das mulleres labregas que é o que está pasando. Mirad, neste momento sigue habendo na historia, sigue habendo no presente moitísimas explotacións que, por non dar afrontado por a situación de precios que existen, a cotización a partir dos 50 anos, e xa non digo antes, de os dous membros, no caso de casadores, claro, particulares da explotación, sigue habendo moitísimos casos nos que as mulleres siguen sendo as que non cotizan. E isto cas condicións actuais. Se agora lle engadimos un futuro que nos queren dibuixar como moitos máis anos de cotización e máis gasto, por lo tanto, para asumir esa explotación, imaginar a situación na que moitísimas mulleres se están vendo neste momento. Incluso, insisto, incluso de xente que estaba empezando a cotizar con 50 anos, 51 anos, 52 anos e está plantexándose deixar de facelo. Por lo tanto, deixando de ter posibilidade para o seu futuro de ter calquera tipo de pensión pública. Si isto se fai en aras de que as empresas privadas do sector dos seguros teñan máis beneficios aínda, e é aí a onde se nos quere levar, desde logo, desde o Sindicato Obrero Galego, non estamos dispostos, moi dispostas a calar e a facer ver que aquí a crise temos que pagar entre todos e todas, non é certo. Non temos que pagar os beneficios multimillonarios que outros deixaron de ter e que agora siguen tendo, pero son un pouquiño menos multimillonarios. Por lo tanto, non temos por que afrontar que agora a solución é irnos aos seguros privados, que agora a solución é deixarnos de cotizar, que agora a solución é, como nos quixeron decir en esas campañas maravillosas, de que entre todos e todas podemos. Entre todos e todas podemos, efectivamente, pero que podemos é decirle ao goberno claramente que non se pode facer ás costas e a costa dos labregos e labregas e das clases populares en xeral, traballadores e traballadoras, esta reforma. E aí está a posición do agro, tamén, polo menos a posición do Sindicato Obrero. Pregunta? Sí, cando te refieres a que hai mucha xente que se plantea deixar de cotizar ou non empezar, refírese en concreto a esas mulleres que son cotitulares ou incluso a outras situacións? Refírome a todo o mundo. Refírome a persoas que en este momento, imaginadvos que están alrededor dos 50 anos, 50 e poucos anos, ou chegamos a 50 anos, que no momento, na situación actual tiñan que cotizar como mínimo 15 anos
poder ter dereito a esa pensión de jubilación e para poder ter dereito, bueno, pues aos dereitos que dá, bueno, tamén de acceso á saúde pública, ¿no? Estas mesmas personas, en este momento, si se amplía a edade de jubilación e se amplían ademais os anos que hai que ter cotizados para ter dereito á jubilación, estánse plantexando que con 50, 51, 55 anos non lles compensa, porque cando chegan aos 65, aos 67, aos 70, non van a ter o mínimo de anos cotizados. Co cal, de que lles sirve estar pagando durante todos estes 15, 16, 17 anos, se logo resulta que hai que ter 20 anos mínimos cotizados. É dicir, chegarían a 70, 70 e pico anos traballando. Por lo tanto, o que queren abocarnos é a que contratemos seguros privados. E aí pode estar o negocio dos de sempre. Como se resolven as crises que provocaron os poderes especulativos, os grandes poderes especulativos, como se resolven precisamente volvendo a bater ese dinheiro de todos e cada un ou cada unha de nós. É o que pretenden abocarnos. E a eso é o que non estamos dispostos, nin dispostas, desde unha organización como a nosa, a que quede sin saber que é o que se pretende e a que demais quede sin contestar esta proposta que nos están poñendo entre nós. E eu, se había insistencia no tema de como nos afecta de máis a máis as mulleres labregas, é porque nesas mesmas condicións, si é difícil pagar para unha parella, para un matrimonio que están de constitutores de explotación, que sigue deixando de pagar. Hoxe en día, se algún deixa de pagar, ou se algún non cotiza, sigue sendo a muller. Non esquezamos que seguimos estando na sociedade na que estamos. E, por lo tanto, se difícil é pagar para un, imaginademos para unha parella. Quen deixa de facelo? Quen deixa de ter os dereitos?